anos que entendín que ti, cando entras nunha relación afectivo-sexual cun home, a muller sempre entra en desvantaxe. Se fose un videoxogo, poderíamos dicir que eles teñen vidas infinitas e nós entramos con unha. E cando o contrincante te mata, no sentido dos videoxogos, ti tes que deixar posto o cartel de game over. Hai que deixalo posto. Porque aos seguintes intentos de xogar esa partida, a única persoa que ten que meter moeda, por dicilo cunha metáfora, é a muller. E está condenada a perder sempre. Porque cando metes moeda despois de perder a túa única vida nun vínculo, nun videovínculo, videoxogo destes, ti xa perdeches porque entraches ao guión patriarcal. É isto. Cando ti entras a ese xogo de que vai, de que ven, de que calo para que volva ou para que non marche, de que quería ter esta conversa de algo que a min me importa sobre nós, e el desaparece. E ademais faime ver, porque esa manipulación de que desaparece, porque o que eu plantexo é unha tontería, é algo irracional, que diría el, non? E calo, eu aí xa entrei ao guión. É isto. E eu teño moi claro. Tes unha vida. Por esa idea de hai trens que só pasan unha vez na vida. E as mulleres debemos ser ese tren. As mulleres, nas vidas dos homes, temos que ser o tren que pasa unha vez.